Víctor Senra fíxose co Rally Berberecho de Noia logo dunha intensa batalla con Alberto Meira. O susto a xornada foi para o coche pilotado por Pedro Castro e Álvaro Vila que se saíron da pista e caeron por un barranco. Dous anos despois volvía o Rally Berberecho de Noia ao calendario galego do deporte de motor. Víctor Senra Dumbría fíxose co triunfo xeral logo dun gran duelo contra Alberto Meira. Foi unha proba na que ambos pilotos Foronse alternando a cabeza da clasificación, xa que primeiro foi Mera quen foi máis rápido natando a Benres. Senra, sen embargo, xusto despois na primeira pasada o trazado Senra Sport de Mazaricos, na súa casa, sacoulle case dous segundos ao seu perseguidor máis inmediato. Con todo igualado, na xornada de pola tarde tocaba decidirse todo e foi espectacular, sobre todo no tramo pavimento noia, a novidade deste ano. Logo de varios tramos nos que un era máis rápido que o outro e viceversa, Meira non pudo recurtar o líder, Senra que se faría co primeiro posto, sacándolle case cinco segundos e medio máis a Meira. O susto da 39ª edición Berbere Chanoia foi no tramo de Outes, o coche pilotado por Pedro Castro e Álvaro Vila, cando sufriron unha saída de pista que lle fixo precipitarse por un barranco. Ambos participantes foron evacuados ao centro hospitalario, onde se detectaron múltiples fracturas no caso de Vila.